una nova e firme chamada de atención ao Goberno de Estado e a Xunta de Galicia para que sean sensibles a esta realidade e, en consecuencia, adopten as medidas necesarias para evitar que a situación de paro se agrave cada día máis. Dormir aunque de noite. 1984. A entrada do Estado español na Comunidade Económica Europea prevista para 1986 ia significar a ruína de boa parte da economía galega. Aunque o noso carro parta polo eixe. A reconversión forzada convertía Galiza e os seus sectores productivos nos principais danados pola incorporación ao mercado común. Carente da máis elemental soberanía política, cunha autonomía secuestrada polos herdeiros da ditadura, Galiza mantiña un peso político marxinal que aivaba para a máis básica autodefensa. Mais o povo traballador galego non contemplaría este proceso desde a pasividade e botouse á rúa en masivos e históricos protestos, dando a batalla conflito tras conflito e convertendo nun éxito as tres folgas xerais convocadas no ano 1984. Terra clara e escura, ingrata e nobre, terra probe, sinxela e complicada. Raíz nativa teito que nos cobre na indiferente xorda patria amada. Non podemos dormir aunque a canseira nos peche o corazón, ollo se mente. Temos que despertar en esta xeira, berrar ya todo mundo a toda xente. Temos que encaminharnos pro albor e andar polo chão con pé seguro. Da próxima incorporación ao mercado común europeo, os pactos da castellana para a reestructuración das empresas públicas no naval de xullo de 1978 fixaron os alicerces a traxedia para o sector dos estaleiros. Poucos anos despois, os planos de reconversión atinxirían moi especialmente a Astano, en Ferrol, que pasaría a ter 2.200 traballadores dun total de 5.689 cos que contaba. En Ascón, Vigo, de 1.642 operarios pasaríase a 825. Pola contra, a perda de emprego noutros estaleiros como Cádiz, Puerto Real, Sevilla e Manises foi mínima. Xunto co País Vasco, a nación galega sería gran prexudicada pola reconversión. Pois bueno, Ascón e a Vulcano, a reconversión afectaba duramente. En principio, Ascón era unha das empresas que xa estaba no punto de mira que iba a ser pechada, pero non podemos esquecer que Vulcano tamén estaba. E, de feito, en unha xunta celebrada en Madrid, foi onde se decidiu pois que Vulcano non se pecharía e foi onde fixeron o peche definitivo a Ascón. Iso levou grandes movilizacións no ano 83. Pois, incluso, tamén estuve despedido na propia empresa. Estuve unha folga de fame que me levou hasta a víspera de Reyes, non? Pasando en barreras pois estes días hasta que quería a miña remisión na mesma empresa, non? A ría de Ferrol era en si mesmo un gran centro de traballo, un gran centro de traballo. A reconversión, mal chamada reconversión, porque non reconvertiron absolutamente nada, pecharon. Entón, afectou extraordinariamente na economía. Estamos pagando a día de hoxe, bastantes anos despois, as consecuencias deso que se chamou a reconversión naval, que Galicia, curiosamente, pagou a factura maior do que provocou o ingreso do Estado español na Comunidade Económica Europea. A crisis industrial que apague o capital. No 1983, a tensión acumulada no sector naval deu lugar a unha folga comarcal en Vigo e máis a unha movilización popular que poría o alicerce para as folgas xerais do 1984.
Nese contexto, a INTG celebra a mediados de outubro o seu segundo congreso, centrando os debates na situación colonial de Galiza e posicionándose en contra do Estado monárquico, a Constitución e máis o Estatuto que agromaba desta. Un dos obxectivos a curto prazo sería o intento de convocar unha folga xeral en Galiza para dar unha resposta á caída salvaxe reestructuración do naval, que estaba a deixar na rúa milleiros de operarios. Había unha reconversión importante en moitas empresas, se estaba xogando o despido de miles e miles de traballadores no conxunto de Galicia, o agro estaba prácticamente, ou polo menos as propostas era que desaparecera, como despois se viu despois, e había unha crisis no sector pesqueiro tamén moi importante, non? Entonces, bueno, nos consideramos que efectivamente que se daba a situación idónea para facer unha convocatoria de folga xeral. Os datos económicos dos últimos anos eran esmagadores. Así, fronte aos case 20.000 parados de 1976, o 1984 o desemprego xa atinxía 131.000 galegas e galegos, elevando as centrais a cifra real a case 170.000 para unha poboación asalariada de 462.000 persoas. Lembremos que daquela os autónomos no agro eran preto de medio millón, posto que o rural aínda pesaba moito na sociedade galega daquela. Fronte ao desmantelamento planificado do sector naval e a situación de crise que se agudizaba, o Estado español reinvestía os beneficios das empresas públicas situadas no país noutras partes do Estado. Así, e tal como criticaba a INTG, os 75.000 millóns de pesetas en beneficios da central térmica das Pontes foran utilizados para sanar empresas fora de Galiza, mentras se abandonaba o naval galego a súa sorte. A oportunidade finalmente chegaría co acordo das tres centrais sindicais para convocar o 14 de febreiro dese ano unha folga comarcal en Vigo e un paro no naval e manifestación en Ferrol, ocasión que sería aproveitada pola INTG para convocar a folga xeral galega. Pero eso trouxe unha gran polémica. Había moitas persoas, principalmente en comisión UGT, que falo das estruturas centrales sindicales, era maioritaria a idea de que era imposible unha folga xeral. Por qué? Porque eles decían que únicamente era posible unha folga xeral por problemas concretos. Por exemplo, únicamente era posible unha folga xeral no sector naval. É imposible facela no conxunto do país. Pero eso chocaba contra a propia realidad. Por exemplo, xa se fixera unha folga xeral en Vigo, en toda a comarca, polo tema do sector naval, que era evidentemente unha folga de solidaridade. Comisións non era partidaria, non tiña confianza e non, incluso non só comisión, sino que había compañeros dentro do propio sindicato que tampouco tiñan moi claro o tema de o tema da folga xeral, non? Comisión só se limitou a convocar folga en aquelas zonas industrializadas onde estaba afectando máis de cheo o problema da reconversión, que eran Ferrol e Vigo, pero para eles non tuveron que ir a esas convocatorias de movilización presionados pola propia situación laboral moi grave que había nesas cidades e polo propio empuxe dos traballadores que pasaba por encima das súas consignas, pero esquecíanse totalmente dos problemas que existían na Galiza do interior ou en outras cidades onde non existía o problema de reconversión naval, non? O 14 de febreiro, o paro foi total en Vigo, registrando unha participación masiva máis na oposición do alcalde do empresariado local. O PSOE chegou a decir, inclusive en boca do seu alcalde e outras persoas significativas, de que a folga non iba a servir para ren, que era perder o tempo. E despois de un paso máis, inclusive, en outras manifestacións, chegando a valorar que era tremendamente positivo o plan de reconversión do sector naval, que era a mellor saída do mundo. Milleiros de persoas saían ás rúas para amosar a oposición á política económica do goberno español nunha manifestación histórica que daba boa conta da acumulación de conciencia e solidariedade de clase. En aquel momento aquilo foi espectacular. É dicir, eu creo que había un sentimento na cidadanía de que nos estaban arrancando algo moi noso. É dicir, é algo moi importante para a nosa economía e para a nosa vida.
como este caso era o sector naval. En Ferrol, 8.000 persoas secundaban a mobilización unitaria, mentras que en Ourense a folga do 14 de febreiro conseguira implicar toda a comarca. O paro foi casi, podemos decir, total, bueno, foi un gran paro que afectou en especial no polígono industrial. Os traballadores chamaban ao sindicato, ao local do sindicato alí en Ourense, pedindo por favor que nos achegáramos á obra para ter o motivo para poder baixar e parar. Recordo a portada do periódico local da región con titular que realmente vamos a un titular para agardar para sempre, non? Porque o titular era clarísimo, decía Ourense paralizada pola folga xeral e tal. E ver como despor na información se botaban os trastos á cabeza os uns aos outros. É dicir, a patronal responsabilizaba ao goberno da falta de policía, as centrais sindicais responsabilizaban a CIGA da acción dos piquetes, algo que era realmente chamativo e que está aí na hemeroteca, non? É dicir, unha organización sindical criticando piquetes en unha folga xeral, vamos, que iso é surrealista. E ademais, unha nova firme chamada de atención ao goberno do Estado e a Xunta de Galicia para que sellan sensibles a esta realidade e, en consecuencia, adopten as medidas necesarias para evitar que a situación de paro se agrave cada día máis. Tamén tivo un importante seguimento na Coruña, Pontevedra, Lugo e vilas como Allariz, Sinzo, Fene, As Pontes, Viveiro, Vila García e na Estrada. A miña experiencia personal na cidade de Lugo, na comarca de Lugo, pois dentro da nosa modestia en solitario, pois conseguiu ser un par importante en sectores como a construción, de servicios como o comercio, e incluso houve un apoio na manifestación que se celebrou ese día de máis de 200 labregos. O ensino parou masivamente, en moitos casos grazas á implicación do estudiantado mobilizado por ERGA, que logrou paralizar a Universidade de Santiago de Compostela. Entón, en Santiago, tiñamos moita axuda por parte de ERGA, concretamente naquel momento. Quero dicir, a universidade, lóxicamente, cerrou, en este caso, nas tres folgas, nas que houve no 84. ERGA, que era daquela forza ligada ao movimento nacionalista, era moi forte, e apoiou con moita militancia toda a primeira folga. E bueno, despois tamén tiñamos apoio do bloque e apoio das comisións labregas. Eu recordo no 84 xa que pechara todo, pecharan os mercados, cerrara o transporte. Os primeiros piquetes se facían ás 6 da mañá, que foi así en todas, nas tres folgas, se facían ás 6 da mañá e na zona no polígono do Tambre, que é onde estábamos de Trasa, e ali, pois, bueno, ali iba o transporte, se falaba cos traballadores do transporte, se paraba o transporte, e a raíz do transporte, pois, un pouco viña todo dado, non? O éxito do 14 de febreiro e a demostración de solidariedade do pobo galego provocou que Comisións Obreiras recoñecese que existían condicións para unha folga xeral nacional galega, que pouco antes negaba. Desta forma, iniciaba un período de unidade de acción sindical entre Comisións Obreiras e a INTG, que convocaban conxuntamente as mobilizacións do 1º de maio de ese ano. O éxito da primeira folga xeral na base de Comisións, que ainda era unha base moi combativa, provocou que eles presionaran tremendamente a dirección. E a dirección tuvo que recambiar as súas posturas, de maneira que iso facilitou tremendamente que a segunda e terceira folga foran convocadas conxuntamente. Eu pude participar nos debates de cando se tomou aquela decisión e había, lóxicamente, as súas dúdas en algúns sectores da central sindical. Pero creo que foi de un acierto sindical extraordinario, creo que foi das grandes decisións que se tomaron en aqueles momentos que tuveron que marcaron a unha central sindical, a unha acción sindical no,
no futuro, e desde logo para min hai moito que aprender daquelas decisións, é dicir, porque plantexarse en aqueles momentos unha convocatoria de folga xeral en Galiza coa oposición de todas as organizacións sindicais, coa oposición de todo dos empresarios, lógicamente, e das institucións, e acometela como acometemos e levar e conseguir os bons resultados que tuvo, eu creo que iso levanos a unha enseñanza moi clara, e é de que nunca se pode despreciar a capacidade de movilización que poden ter os traballadores en determinados momentos. En esas folgas se demostrou que os traballadores estaban para defender tanto o naval como todo o conflito que salira. Quero dicir, no naval xa foi algo, pero fora de serie, porque a xente participaba, peleou porque queríamos seguir mantendo actividade nos asteleiros, porque creíamos que era o noso sustento de vida. O nacionalismo é capaz en todo este proceso de percibir moi ben, mellor que outras forzas políticas e sindicales, moito máis forces en aquel momento, cal é o estado de ánimo da xente, que é o que quere, hasta onde está disposta a chegar. E iso percibimos moi ben. No ano 70, nas grandes loitas setoriales do ano 76, 75, 76 e 77, nas xornadas de folga, as xornadas de loita contra o Pacto da Moncloa e a situación económica daquel momento no 1978, e de novo fomos capaces de percibilo moi ben e ubicarnos moi ben na primeira línea no ano 1984. Aí está o gran éxito do nacionalismo sindical, que é capaz de comprender o estado de ánimo da xente, que ten coherencia e ten o atrevimento a valentía abondo como para poñerse unha vez máis na primeira línea. Nin detrás, nin máis adiante. Vai estar exactamente no lugar que debe estar. As tres folgas xerais do 1984 tensaron e mobilizaron a nosa nación como nunca antes. Por primeira vez na súa historia, a clase traballadora galega actuaba como un único corpo e facíao exclusivamente en Galiza, demostrando que tiña identidade propia e capacidade para mobilizar todo o país. Foron consecuencia da vontade política e da coherencia do nacionalismo e constituíron un éxito innegável que sentaría un precedente para loitas posteriores. No 1984 confluía por primeira vez a loita de clases e a liberación nacional. Aunque o noso carro parta polo veixe, como demo a beleza e a poesía, aunque o sono nos ronde, non nos deixe sair e caro sol a luz do día. Porque estamos enterrados en